Radio Click, a Europa que namora. Escoita, é o idioma dos montes e vales, ecos da história nas rias, nas algaçales, modo galego no Insta e nas redes sociais, mozos galegos día a día máis fiel. Queridos ointes, estáves a escoitar, contar e cantar un programa de Radio Click. Eu son Iago e hoxe imos falar dun tema moi importante, a nosa fala. Teño aquí un texto que quero que escoitedes, pero antes quero que saibades que o número de falantes galego disminuiu nos últimos anos, sobre todo entre a mocidade. Ou non sei, pero aprendo mentre simpro. Como di Marcus Guarasin no seu libro, 12 argumentos a favor da diversidade lingüística e o papel das linguas minoritarias no futuro da Europa. Todos estamos preocupados polo medio ambiente, pero as linguas tamén teñen un valor ecolóxico e precisan dunha protección adecuada. Imos pensar na nosa fala, no galego, a necesidade que ten deste valor ecolóxico. Tal e como xa sabemos, o galego está perdendo forza. Cada vez somos menos os que falamos, a maior perda está entre a mocidade. É momento de darlle o valor ecolóxico que merece, de poñer unhas normas que axuden a súa recuperación. É o momento de buscar a concienciación da poboación sobre o seu valor e de facer consciente a poboación de que si cada vez somos menos os que falamos o galego tende a desaparecer. É un texto moi interesante. Como darlle valor ecolóxico ao noso idioma? Como recuperar os falantes entre a mocidade? Como fomentar a nosa fala? Ola, son Pablo. Penso que o galego precisa dese cuidado e nós podemos intentalo. Non credes? Bos días, rapaces. Eu son Carlota. Estou completamente de acordo contigo, Pablo. Que podemos facer? Pero tamén temos que pensar onde o debemos facer. Hai diferentes contextos nos que poderíamos intentalo: a rúa, o fogar e o instituto. Ola a todos, son Luana. Non son galego falante, pero encantaríame falar galego en diferentes contextos. Si me motivades, quizás con un xogo os demais poden pensar do mesmo modo que a min. Que vos parece se propoñemos diferentes retos divertidos para fomentar o galego? Imos pensar que poderíamos facer na rúa? Ten que ser algo que chame a atención aos transeúntes. Ola, eu son Marta. A mí no crees un xogo. A ver que vos parece un sei ou non sei na rúa. Podemos poñernos nunha praza central pola que pasen bastantes persoas. Eleximos a un participante que ten que xogar buscando persoas que saiban ou non saiban a resposta de diferentes definicións galegas. Por cada certo ao que vai pola rúa, damoslle unha filloa ou unha orella para agradecerlle a axuda. E se o concursante gaña acertando as preguntas, regalámoslle un libro en galego. E na casa, que podemos facer? Que vos parece modo galego? Consistirá en falar galego na casa durante as comidas. O reto pode durar 15 días. Poñemos unha táboa nunha cartolina e cada día marcamos conseguido ou non conseguido. Si logra máis de 10 veces, premio sorpresa. Ocórreseme un reto para o instituto. E se montamos un rap durante unha semana, nos recreos propóñese unhas palabras galegas e quen queira pode montar unha rima. A mellor rima do recreo leva un premio sorpresa. Penso que vai a ser super divertido. Non creedes? Hai que ponerse a organizalo. Hasta aquí o programa de hoxe. Moitas grazas por escoitarnos. Hasta pronto. Bo día a todos.